O San Xoán é un dos eventos máis agardados no Concello de Poio. Este ano, a crise sanitaria do coronavirus pode levar por diante os festexos ou pode que non. O goberno local mantén polo de agora a celebración. Consideran que falar xa da súa cancelación, tal e como reclama o PP, é algo prematuro, cando aínda falta máis dun mes. Dende o Concello consideran que compre agardar para tomar a decisión tendo en conta a importancia do festexo na vila e o seu impacto económico en sectores como a hostalaría. Atendendo a isto, o goberno local optará por adiar a decisión final ata que avance o proceso de desescalada e que a Xunta concrete en que condicións se poderán celebrar este tipo de eventos durante o verán. No caso finalmente de que o San Xoán non se poida celebrar, as contratacións manteríanse pro ano que ven. Tamén se contempla a posibilidade de apostar por outras actividades alternativas. Nese sentido, trataríase de ofrecer iniciativas para grupos reducidos cos pertinentes controis de aforo e continuar apostando polas redes sociais como vehículo difusor de eventos, tal e como se fixo en citas como o Día do Libro ou a Festa dos Maios. Segundo indican dende o Concello de Poio, esta estrategia non só se vai aplicar ao San Xoán, senón que servirá para todos os eventos culturais e gastronómicos que se organicen na localidade ao longo dos meses do verán.